días, rapaces. Aquí estamos un ano máis neste reto tan apaixonante de Innovatec. Atopámonos nunha depuradora de agua residual que xestionamos en Viaco. Quero vos enseñar unha cousa que nos acontece de vez en cuando, pero que é bastante habitual. Vide comigo. Aquí o que estades a ver é a sala de soplantes e estades a escoitar unha soplante e o seu ruido habitual. As soplantes son equipos que aportan aire ao reactor biolóxico desta planta depuradora. Ahora vades escoitar o que nos acaba de pasar fai un mesintres, que é que este outro equipo que temos aquí en reserva, escoitades o ruido que fai. Vale. Isto é o antecesor dunha avería crítica. E estábamos aquí presentes e por eso fomos capaces de detectalo. Pero plantevos, o reto que vos plantexo é que se sades capaces de idear algún tipo de sistema basado nun software de inteligencia artificial, machine learning ou calquera outra cousa similar que sexa capaz de detectar por sí solo este tipo de ruidos anómalos de xeito preventivo para evitar que esta avería que acaba de suceder pois sexa unha avería de maior importancia, unha avería que poda causar a total avería do equipo e causar un impacto económico importante. Así que animádevos a participar neste reto e a ver que sodes capaces de facer este ano. O ano pasado os vosos compañeiros fixeron moi ben. Un saúdo e vémonos.